Bueno, vale, veña. Boas tardes, seguimos logo coa seguinte comisión e última deste día. Primeiro punto de orden do día, aprobación da acta da sesión anterior correspondente ao día 23 de xaneiro de 2020. Algúnha cousiña que comentar sobre ela? Bueno, pois entonces aprobada por unanimidade. Punto número 2, nomeamento de don Alfredo Conde Cid como fillo predilecto da provincia de Ourense. Bernardo. Pois neste caso que vamos a decir, ademais sendo veciño nado de Allariz, de feito xa houve un pronunciamento por parte da Corporación Municipal de Allariz apoiando este nomeamento, e no noso caso pois vamos a apoialo, recoñecendo ademais a valía que como escritor pois ten Alfredo Conde, e que sempre nos seus artigos pois deixa caer algo xa non só sobre a provincia, sino tamén sobre o noso concello. Moitas grazas. Moi ben, Miguel. Sí, no, vamos a apoiar como non pode ser de outra maneira, e como le dice isto, estaba ahora lendo, é simplemente unha anécdota, porque me apetecía dicilo, estaba lendo dentro do laudatio de Alfredo, que foi partícipe, socio fundador do grupo Voces Ceibes, que aglutinou os autores da nova canción galega. Entón quería aproveitar para facer unha breve lembranza a Viviano Morón, outro grande que deixounos fai un par de anos, que foi o primeiro que grabou o himno galego no ano 76, se vendeu en disco de 45 revolucións, algo que para unha xeneración creo que foi bastante importante. Álvaro. Sí, si ben é certo que naceu en Allariz, estou seguro que algún paseo por Tabadell tamén deu en algún momento, e si, sin duda alguna, bueno, xa nos pronunciamos, o noso partido vai votar a favor totalmente deste reconocemento a don Alfredo. Bueno, pois nós, por suposto, vamos a votar a favor. Creemos que está máis que aprobada a súa valía, e aparte está refrendado por o voto popular da xente, que tamén se aderiu durante a instrucción deste expediente, e tamén pasou por Boborás, que foi mantedor do premio Antón Losada Dieguez. Entón, bueno, viaxa por toda a provincia. Entón, bueno, votos a favor. Moi ben. Despois, punto número 3, mocións de urxencia non hai. Punto número 4, rogos e preguntas. Quero comentar con respecto á anterior sesión que me fixestes unha pregunta sobre a contratación do expediente de Sargadelos. Aí o PSOE pediu por escrito a solicitude de acceso ao expediente, e despois eu, como presidenta desta comisión, dinlle acceso ao BNG e a Ciudadanos sobre o expediente. Por tanto, non vos trouxen nada porque xa cedistes o documento, que mellor información que esa, non? Algúnha pregunta que irades facer? Sí. Sí, con respecto a, vamos a ver, no ano 16 se impulsou por parte desta Deputación con algúns municipios que se acolleron unhas escolas deportivas. Escolas deportivas, que esta temporada, digamos, 19-20, quixéramos saber en que circunstancias se acadan, porque nos consta que algunha delas non comenzaron todavía, concellos que estaban adheridos a estas escolas deportivas pois están manteñendo, digamos, eles económicamente sin o apoio da Diputación. Estamos falando das escolas deportivas de balonmán, de fútbol sala, de judo e de xadrez. Entón, quixéramos saber para cando se vai retomar esa colaboración da Diputación, en que fase se encontra, digamos, neste momento esa posibilidade de colaboración. Vale. No tomo nota para poder contestarlle próxima sesión. Alguén máis quere facer algunha pregunta? Non hai máis preguntas. Bueno, pois levantamos a sesión.